o anime ou manga non significa que estemos de acordo co que sae neles. Algo que quero deixar ben claro. Todos os del clube, al menos os que cos que mellor relación teño somos feministas, estamos moi en contra do machismo e demais. E agora, para romper cos roles de xénero que nos implanta este tipo de culturas, de que as mulleres cantan música para mulleres, que son supermonas, non poden facer ningún movimento sensual, cosas por el estilo, e os homes ten que ser moi mírame, aquí estou, son teu home, pois para romper con iso, imos facer agora este baile para que vexades que cada un pode bailar o que queres sen ter medo a nada.
amor que te I love your